participar neste acto e, ademais, facer constar o apoio que todos e cada un deles proporcionaronnos ás iniciativas sobre algúns temas da cidade nos que o Ateneo está involucrado. Non é necesario, pensamos, proceder á presentación dos mesmos, porque realmente son sobradamente coñecidos para todos nós. Pertenecen aos 4 grupos políticos que actualmente teñen representación no Consello e insisto en que non necesitan presentación. O Ateneo de Santiago, como foro de debate de opinión plural, aberto a toda a sociedade compostelán, non podía menos que tentar que os seus dirixentes máis próximos expliquen o seu proxecto cultural, que complementará e orientará o potencial de saber da cidade. Abrirán ante nós un panorama que nos convide a ser optimistas. A campaña electoral obrígalles a iso, pero seguro que este foro ten capacidade para solicitar aclaracións e explicacións ás súas propostas. A iso imos de maneira inmediata. Deseñamos o acto de maneira que cada un deles aváncenos en 10 minutos, máis ou menos, generosos, sin moita precisión, cales van a ser os eixos principais da política cultural que se desenvolverá baixo o seu mandato. A quen dá na palabra vai ser inverso a súa representación no Concello. Empezará Goretti San Martín, do Bloque Nacionalista Galego, seguirá Sánchez Bugallo, do Partido Socialista Galego PSOE, despois Agustín Hernández, do Partido Popular, para pechar o acto Martiño Noriega, de Compostela Aberta. A todos rógolle que, na medida do posible, se axusten ao tempo para permitir un posterior coloquio con todos os asistentes. A todos vostedes tamén rógolles que fagan preguntas concretas, sin preámbulos excesivos, nin consideracións alleas ao tema que nos ocupa, que é a política cultural que van a desenvolver. Cando empece a campaña, a bon seguro que teremos a ocasión, como cidadáns, de coñecer os seus proxectos noutros ámbitos. Pero hoxe toca a cultura e a iso imos. Moitas gracias. De acordo con isto, ten a palabra Goretti San Martín, do Bloque Nacionalista Galego. Ben, moi ben, pois, obrigada, boa tarde, moitísimas grazas por estar aquí, para escoitarnos, para escoitar as nosas propostas, que é justamente do que se trata, dun contraste de programas, de ideas, de propostas, de análise, de cal pode ser, pois, esa política cultural de cara aos vindeiros anos. Eu non diría de cara aos próximos 4 anos, porque creo que en todos os ámbitos, tamén no ámbito da cultura, moitas veces se fan e se toman medidas curtopracistas a 4 anos, en vez de deseñar que cidade, que concello queremos, pois a 8, 12 anos vista, con cuestións que deben de estar por riba do que son probablemente as propostas de cada un dos grupos, recollendo algunhas desas propostas, mas con algunhas cuestións que son de interese xeral, de interese para o conxunto. Sen máis preámbulos polo tempo que temos, eu creo que o mundo da cultura é un mundo moi complexo que daría para varios debates. É certo que non temos aquí ese tempo, porque inclúe, por un lado, pois o audiovisual, tamén as artes escénicas, inclúe a música, inclúe as artes plásticas, mas tamén inclúe as bibliotecas, tamén inclúen os museos, tamén inclúen as produtoras, tamén inclúe o patrimonio, tamén inclúe a memoria histórica, que é importantísima, hoxe en día importantísima nos tempos que corren, e ademais porque atinxe ao conxunto da poboación. Toda a poboación, absolutamente toda, está relacionada, ligada á cultura, desde logo a cultura tal e como entende o Bloque Nacionalista Galego, e ademais hai un amplísimo tecido social en Santiago de Compostela, tanto de entidades que traballan pola súa conta, de entidades asociativas, de entidades culturais, de entidades veciñais que fan política cultural tamén, como de pequenas empresas. Moitas empresas, hai moita fragmentación neste mundo cultural, pequenas empresas que teñen que subsistir, ademais nun momento cultural que estivo marcado nos anos anteriores pola crise, que sufriu moito e con postos de traballo moitas veces con moitísima precariedade. Non está de máis lembrar, aínda que falemos, non, ou que eu me vai a centrar noutros aspectos, que a cultura é un aspecto tamén moi importante desde o punto de vista da dinamización económica, da economía no conxunto do noso país. A cultura representa o 2% do Produto Interior Bruto e representa tamén o 3% de empregos creados, así que é algo tamén relevante. Como entendemos desde a perspectiva do Bloque Nacionalista Galego, como entendemos a cultura?
nos entendémola como un dereito básico, como o dereito á alimentación, como o dereito a tomar pan, como o dereito ao que é a comida de todos os días. Fronte a unha concepción da que moitas veces, sentindo moito, eu creo que houbo moito e aínda continúa habendo, que é a cultura espectáculo, a cultura dos grandes fastos dun día, nós entendemos que a cultura fundamentalmente é creación e participación. Fundamentalmente a cultura ten que ser esa capacidade, esa sensibilidade, esa posibilidade de que o conxunto de todo o mundo poida participar de xeito activo, non simplemente a recepción pasiva, senón a participar de xeito activo, de xeito directo e ademais ofrecendo unha posibilidade moitas veces de ter un valor acrecentado social, porque a cultura é un instrumento, unha ferramenta fundamental para a cohesión social, para a identidade. A cultura tamén é importantísima para todas aquelas persoas que teñen diversidade funcional, distintas capacidades para se poderen realizar e para quitar de nós pois todos eses sentimentos, todas esas sensibilidades. Desde o punto de vista do que foi a cultura históricamente na nosa cidade, moitas das persoas que están aquí seguramente que lembrarán, desde logo eu creo que con moi bons recordos, pois a etapa en que o Bloque Nacionalista Galego levou a Concellaría de Cultura nesta mesma cidade, con programas que foron referencia, con programas que estiveron pois a última, con medidas moi audaces que situaron a Compostela na contemporaneidade, con proxectos e programas onde se dialogaba en pé de igualdade con outras culturas do mundo. Realmente ciclos como Sons da Diversidade, como o Festival dos Abrazos, moitas propostas que poderíamos poñer en riba da mesa, a que eu creo que todo o mundo garda pois esa lembranza positiva do traballo feito. Nós temos, ademais, unha cidade con moitísimas potencialidades culturais. A cultura está no ADN do propio Santiago de Compostela e, por tanto, o que simplemente vou facer aquí é ter en conta o que son os eixos centrais, como se nos pedía, das nosas propostas e desenvolver, dice, falar de algunha delas. Entre os eixos centrais para o Bloque Nacionalista Galego está a de potenciar o carácter estratégico da cultura galega, fomentala, facer que esa cultura galega na súa diversidade poida ter proxección, tanto desde unha perspectiva local como na súa proxección exterior, promovela e difundila, pero ao mesmo tempo ser receptora tamén, como Santiago ten esas potencialidades do amplo abano tamén de propostas existentes en todo o mundo, de maneira moi especial coa cultura da lusofonía, dos países cos que temos pois justamente unha relación de maneira directa e coa cultura de alta calidade que ten que chegar a Santiago de Compostela tamén, que ten que ter un espazo nesta capital do país. Outro eixo central das nosas propostas culturais están en achegar a cultura a todo o que poden ser colectivos máis desfavorecidos e descentralizar a cultura, conseguir que estea en todos os barrios, en todas as parroquias, que a xente tamén con máis dificultades de acceso á cultura que poida acceder, crear novos públicos, facer que a xente nova tamén que teña esa presenza, ese gusto por non únicamente asistir a programación, senón crear e xerar a súa propia cultura a través de programas importantes que poden ser pois tanto nos centros educativos como nos centros socioculturais e apoiar de maneira especial, como dicía, todos aqueles proxectos culturais que teñan un valor social acrecentado, sexa pois a potenciación da igualdade de xénero, da sustentabilidade do medio ambiente, sexa da convivencia intercultural, de todo o que ten que ser a inclusión das persoas con diversidade funcional, da recuperación do patrimonio. Todas esas cuestións son para nós eixos básicos do que ten que ser a proposta cultural. Ademais deses eixos, eu quixera trasladar para que se vise, porque despois ao final podemos falar moi en abstracto, estas palabras pois poden soar ben, máis ou menos ben, seguramente que ás veces nos ouvidos da xente pois poden acabar parecendo pois case din o mesmo, e bueno, pois logo onde concretamos iso? Como se concreta iso? Nalgúnas medidas, non, que nós incluímos no noso programa cultural. Entón, algunhas das moitas, non, que aparecen no programa que eu quero deixar en riba da mesa, non? Unha é, por exemplo, dotar Santiago dunha factoría cultural, de ser capaces de unha factoría cultural que sexa pois un centro parecido, non, no modelo, no estilo, non, o que pode ser o Generation de Braga, un centro que ofreza pois por un lado unha alternativa de ocio a xente nova que tamén é necesaria, a unha alternativa ao ocio nocturno, por outro lado que sexa un lugar onde se cree cultura directamente e se poñan en comunidade, que se cree comunidade de todos os grupos que están facendo cultura entre nós, e por outro lado tamén que sexan e que ofrezan locais de ensaios
suficientes tanto para a música como para as artes escénicas e que toda esa xente poida estar nun mesmo espazo. Pensamos que hai un sitio, hai unha parcela municipal ao lado do Cersia que pode ser un sitio perfecto para unha sala que creemos que debe levar por xustiza o nome de Sala Narf. Tamén creemos que hai un elemento que é fundamental para dinamizar económicamente a cultura, desde logo no traballo que eu fixen na Deputación da Coruña que realizamos o equipo na área de cultura foi moi importante que é apostar polos festivais. Santiago ten festivais importantes, festivais que teñen unha traxectoria e un público consolidado, mais desde a nosa perspectiva, cando menos, farían falta 2 festivais importantes. Crear un festival de música internacional, que sexa un polo de atracción tamén de visitantes, non? Que teria que ser xa unha realidade a estas alturas, que é potenciar o turismo cultural. Temos que potenciar ese turismo de calidade que queda aquí, que pernocta, que está varias noites entre nós, non? A través da cultura iso tamén é posible. E crear, por outro lado, un festival de barrios, un festival que estea vivo durante todo o ano, xustamente con ese obxectivo de descentralizar a programación, que toda a xente dos barrios poida ter posibilidades de ter acceso tamén á cultura de referencia, á cultura de calidade. Entendemos tamén que Santiago ten todas as potencialidades como capital do país, como lugar de entrada de moitísima xente, tanto vida de todos os sitios de Galiza como vida de fora do país, para crear un centro de difusión da cultura galega que debería estar situado na zona histórica. Fixémonos que en calquera cidade do mundo tamén creemos que hai que potenciar o feito de que Santiago sexa unha cidade literaria. Hai moitísimas cidades que explotan xustamente eso de ser cidades literarias e hai mesmo vilas no noso país que explotan iso, como pode ser Rianxo, mais como pode ser a nivel internacional, a Lisboa de Pessoa, e Compostela ten que ser tamén unha cidade literaria. En ese sentido de cidade literaria, un centro de difusión da cultura galega que traia a nós, que nos ofreza a xente que chega aquí, quen é desde Rosalía de Castro até Begoña Camaño, por poñer 2 referencias, digamos, dos que nos construíron, que traian iso e que ofrezan no mundo. Unha posibilidade podía ser a Casa da Parra, para ser ese centro de difusión da cultura galega. Entendemos tamén que temos que ser capaces de facer máis eventos internacionais, promover unha feira do libro internacional na Cidade da Cultura. Iso, por suposto, é evidente que non se pode facer sin ser en colaboración, en diálogo con outras administracións. Non se pode entender a cultura que se faga en Santiago de Compostela sen haber un diálogo e unha coordinación das distintas administracións que están interactuando aquí. A Xunta, tamén o Estado, tamén a Deputación. Necesitamos que haxa esa coordinación das distintas estruturas que temos, esa planificación, porque ás veces danos impresión mesmo de que hai competencia, de que compiten as propostas culturais en vez de haber colaboración e planificación. Necesítase moitísima coordinación dos eventos culturais para que de repente non haxa un día en que temos 6 actividades e logo 3 sen ninguna. Todo iso ten que ter, desde logo, nós entendemos, moitísimo máis casamento, e podese facer a través do Consello Municipal de Cultura, un dos elementos que ten que dar cobertura ás distintas institucións, mais tamén ás entidades, apoiando tamén e intentando integrar nesta planificación o importante labor que están facendo as salas privadas e moitas entidades privadas que tamén actúan en Santiago de Compostela. Queremos tamén, desde esa perspectiva de fomentar a internacionalización da nosa cultura, de dialogar en pé de igualdade con outras culturas do mundo, que vou facer un encontro bianual de escritoras, que poña tamén como Santiago como capital do país e como lugar onde naceu Rosalía de Castro, que poña iso en valor e que convirta Santiago no lugar de referencia da literatura feita por mulleres no mundo. Pódese facer iso a través dun encontro bianual de escritoras. E tamén hai que facer algo que é moi doado, que é sinalizar todos os lugares de Santiago de Compostela onde hai unha referencia con escritores, escritoras, artistas, pintores, escultoras, xente do mundo que estivo obligado a Compostela porque veu estudar aquí, porque tivo aquí un estudio, porque viviu aquí. Todo iso ten que facer posible tamén que a xente vexa que Santiago, en toda a súa extensión, é unha cidade cultural e unha cidade artística, e que non sexa única exclusivamente na zona vella, senón que iso tamén trascenda, porque ás veces parece que hai ese muro da Senra e que de aí para lá non hai nada, e tamén hai referencias culturais de importancia. Pola súa tradición histórica e polas súas potencialidades, entendemos tamén que ten que haber un centro galego de fotografía en Santiago de Compostela, sin ninguna dúbida, e que temos que recuperar espazos que están nestes momentos en decadencia, en desuso. Estamos en plena Rúa do Vilar,
estamos nun lugar onde hai unha sala, a Sala Iago, que o Bloque Nacionalista Galego xa levou, que había que liderar justamente a súa recuperación. A súa recuperación pode ser para moitos usos. Hai un, desde logo, polo menos, que a mí xa se me ocorre que se non pode ser ese sitio, terá que haber outro. Pero temos a posibilidade de ter todas as escenografías de Cucas que as pon o noso dispor, máis as posibilidades de que haxa un centro de títeres, realmente que xa foi no seu momento, que se poida aproveitar para facer non exclusivamente algo expositivo, senón obradoiros, formación, que iso sirva tamén para que a xente nova se achegue. Tamén imos, dentro de apenas 2-3 días, imos ter a colección da obra de Carlos Maside, ímola ter en Santiago de Compostela exposta de maneira permanente. Temos que aproveitar esa posibilidade tamén para facer un proxecto de promoción da arte contemporánea que se xera no propio Concello, que é moita, e podemos tamén facelo e está moi esquecida. E podemos tamén, eu creo que abrir unha liña, é certo que o Concello leva tempo xa axudando as entidades que fan cultura, é lóxico que o faga, unha das cousas fundamentais que ten que fazer unha administración é acompañar, axudar, apoiar, ás veces económicamente e ás veces coa propia vontade, coa propia cesión de espazos, de lugares e de presenza, apoiar as entidades que fan cultura. Pero eu creo que, ademais diso, hai moitas pequenas empresas, colectivos pequenos ou igual tamén entidades sen ánimo de lucro que fan proxectos singulares moi importantes. Eses podes abrir unha liña de subvención para eses proxectos singulares importantes que ás veces non teñen esas posibilidades, que ás veces acaban sendo un proxecto magnífico guardado nun caixón. Todos eses proxectos desde a nosa perspectiva que teñen ese valor social acrecentado que a nós nos parece importantísimo. Todos os proxectos que sexan culturais pero que estean atravesados pola igualdade de xénero, pola defensa do medio ambiente, pola aposta pola inclusión de colectivos con diferentes capacidades. Esa foi unha das liñas que abrimos na Deputación da Coruña e a que se presentaron máis proxectos interesantísimos, un abano amplísimo, e algúns deles eran proxectos de Santiago de Compostela moi grandes. Creo que o Concello tamén tiña que facerse eco diso. Tamén temos que integrar e apoiar no que é a planificación moitísimas das cousas que se fan en Santiago de Compostela. Unha delas, pois todo o traballo que fai o Museo do Pobo Galego, que ten que ser o noso gran museo nacional. E ampliar o uso sociocultural de parques e zonas ao aire libre. É certo que sempre se di que en Santiago chove moito, nos vamos a poñer agora a falar de sustentabilidade, infelizmente, ás veces chove menos do que debera, pero o certo é que hai espazos e tempos suficientes como para que ampliemos, que haxa moitas veces nos parques e nas zonas ao aire libre representacións, que haxa concertos, que haxa neses espazos para justamente tamén a programación cultural. Creemos que hai dúas liñas máis que vou moi rapidamente nomear, que non sei como vou de tempo, son unha, moi rápido, a negociación coa Igrexa para que se poidan utilizar os seus espazos, negociar coa Igrexa que se poidan utilizar os seus espazos e que, sobre todo, que se abran aqueles que recibiron axudas públicas desde a nosa perspectiva, traballar tamén na perspectiva do patrimonio rupestre, do Castelo da Rocha, rematar esa intervención e facer moito máis sobre memoria histórica. Creemos que hai que crear un Consello da Memoria, desenvolver un programa específico de iniciativas de memoria e promover, xa o fixemos público, así que xa non paso a detallalo, unha iniciativa de memoria de mulleres en Compostela que recolla a nosa memoria anónima, tamén a memoria de tantas mulleres que ás veces acaba ficando aí. En definitiva, e sen máis, para rematar, hai un obxectivo moi ambicioso que a algunha xente lle pode parecer mesmo un pouco estrambótico. Eu creo que sería o máis importante se o conseguísemos que haxa visitantes en cantidade e en calidade, sobre todo, en cantidade e en calidade, porque agora non toca falar de turismo, pero por aí van as cousas, que veñan a Santiago por ser unha potencia cultural, por ser un referente cultural, e que de paso visiten a catedral. Iso sería o noso obxectivo. Ben, moitas gracias. Señor Sánchez Ugallo, tiene a palabra. Moi ben, moitas grazas. Ben, despois da intervención de Goretti, que hai moitas cousas que podríamos compartir e suscribir probablemente gran parte dos que estábamos aquí presentes, dos que estamos, e desde logo tamén, eu vou a centrar, falando do programa electoral e dos nosos compromisos, en aspectos máis concretos, ou penso que máis concretos.
O primeiro que quero dicir é que o noso programa leva por título Compostela 2030, e é porque se plantexa como un plan estratégico para o ano 2030. O noso objetivo, efectivamente, non é facer unha programación nin un proxecto para 4 anos, sino un proxecto para o ano 2030 con diferentes etapas que se irán desenvolvendo. En canto ao contido concreto do programa, eu non creo que me dé tempo a expoñelo en 10 minutos e probablemente en 16 tampouco. Por lo tanto, os remito a todos a unha páxina web onde xa está colgado, que leva por epígrafe, me parece que son Vamos Santiago, www.vamossantiago ou bugallo.gal. A partir de aí poden baixar o programa completo e, por lo tanto, faránse unha idea máis acertada. Eu que quero entrar en a reflexión que nós nos facemos da situación da cidade, no proxecto de cidade e hacia onde queremos ir. En Santiago sempre foi a referencia cultural de Galicia históricamente, desde a creación da universidade e posiblemente desde antes. Nos últimos 30 anos en esta cidade se acometeron unha serie de dotación de infraestructuras, de equipamentos e de servicios. O auditorio, a propia TVG constitueu un elemento dinamizador da cultura e da produción cultural moi importante, decía o auditorio, a Real Filarmonía, a Escola de Altos Estudios Musicales, o Conservatorio da Cidade, incluso feito de ser capital europea da cultura no ano 2000. Pero, con absoluta sinceridade, a percepción que nós temos hoxe e a percepción que se ten desde fora da situación de Santiago de Compostela é que Santiago hoxe xa non é a referencia que era hai apenas 10 ou 12 anos. Nos temos que preguntar que pasou e, sobre todo, o máis importante que podemos facer para recuperar esa posición. Nos entendemos que Santiago, unha cidade de 96.000 habitantes, nunca imos a competir con Vigo e Coruña en población. Bueno, nunca non sei, pero nos 100 próximos anos probablemente non. Probablemente será moi difícil que aquí se instale un Inditex ou unha Citroën. Por lo tanto, temos que plantexarnos cal é o noso capital, cales son os nosos elementos que van permitir que Santiago brile con luz propia, teña un protagonismo especial e sexa unha referencia como ten que ser. Para toda Galicia, pero tamén para o resto do mundo e para o resto de España. E nós creemos que a clave está na cultura. A cultura é un elemento cualitativo, non cuantitativo, é un elemento no que en Santiago temos unhas dotacións moi importantes, tanto en equipamentos como en servicios de todo tipo. Por exemplo, en Santiago hai máis de 2.000 personas estudiando música. É unha cifra impresionante. Máis de 2.000 personas estudian música habitualmente en Santiago. Temos unha enorme afición. Temos a universidade, temos multitud de elementos. Por lo tanto, nós creemos que pola nosa historia, polas características da cidade, a aposta cultural ten que ser unha aposta estratégica para Santiago. E cando digo que ten que ser estratégica, non me refiero a que teña que haber un concelleiro ou concelleira de cultura moi potente, moi importante. Non, que ten que ser troncal e transversal dentro da actuación do Concello. E para explicar isto un pouquinho máis, me gustaría falar da cultura desde os diferentes puntos de vista que podemos afrontar. Podemos reflexionar como usuarios da cultura. Pois, se o mellor fóramos simplemente como usuarios, diríamos, oye, mi gran ilusión sería que veña a Orquesta Filarmónica de non sei onde. Pero non só somos usuarios, temos que vela tamén desde outros aspectos. A cultura tamén a podemos ver pola nosa herencia cultural, o noso patrimonio histórico. Temos que preservalo, temos que conservalo, temos que protexelo, temos que mantelo vivo. E, de feito, nós no noso programa plantexamos multitud de medidas porque Santiago, sin a súa cidade histórica, tampouco podería ser nin o que é, nin o que quere chegar a ser. O compromiso coa nosa lingua é un elemento vital e sustancial da nosa calidade como cidade e como país. Por lo tanto, eso o imos a manter e tampouco vou a insistir en el. Eu quero falar dun aspecto da cuestión que é Compostela como cidade creativa. Falar especificamente da creación, da produción e da xestión cultural e do valor económico que eso ten. Decía Goretti, un pouco imprecisa, decía que a cultura representa na economía galega o 2%. Bueno, é o 1,9%, pero son 1.200 millóns de euros e son 26.000 empregos. Pero en España representa o 3%. Que son 33.000 millóns de euros e xenera máis de 600.000 empregos. E en Europa, 620.000 millóns de euros, que é o 4% da economía europea, e máis de 8 millóns de empregos. Que quero dicir con isto? Que a cultura é un enorme valor,
dunha enorme repercusión porque nos enriquece personalmente, pero tamén é un enorme valor e ten unha enorme potencia de competitividade, porque a cultura traslada imaxes, traslada ideas e permite influir. É dicir, se Santiago quere recuperar o seu liderado, é probable que poidamos recuperar un liderado máis potente, máis duradeiro no tempo e máis intenso a través da cultura que a través, por exemplo, da fabricación de coches, por poñer un exemplo, ou de outro tipo de cousas. Por tanto, a nosa proposta é facer da cultura unha aposta estratégica, transversal, central e fundamental do futuro goberno da cidade. E especificamente unha aposta pola creación, pola produción, pola xestión cultural e tamén pola formación dos axentes que van a traballar en elo. Desde ese punto de vista, nos entendemos que hai tres requisitos que se teñen que dar. Un, xa o dixen, convertirlo nunha acción troncal e transversal da acción de goberno. O segundo, implicando o sector. É imposible facer unha política cultural con estas características que eu estou falando se o sector non ten unha participación e un protagonismo activo dentro desa política. E terceiro, e é moi importante, temos que buscar apoio externo. Santiago, pola súa dimensión, ten moitas limitacións. O sabe ben Xerardo, que está aquí presente, e o sabemos todos nós. Cando quixemos salir arriba, houve que buscar o consorcio, houve que buscar a Europa. E hai que volver a facer o mismo. Temos que buscar o apoio de Madrid, temos que buscar o apoio de Europa, temos que buscar o apoio da Xunta. E non necesariamente neste orden, pero a veces incluso en este orden. Por tanto, nos presentamos 6 propostas concretas que me parecen que son fundamentales. E eu moi ben de tempo, por certo. Esas propostas, hai unha que é moi sinxela. Incorporar Santiago á rede de cidades creadoras da UNESCO. É unha rede constituída hai uns anos pola UNESCO. Hai 7 cidades españolas que forman parte desa rede de cidades creadoras e ningunha galega. Santiago pode aspirar legítimamente en multitud de facetas. Pode ser como referencia no patrimonio ou pode ser como referencia na música. Temos que valorar onde estamos mellor e onde podemos desenvolvernos e crecer máis. Segundo aspecto, é moi importante prever un evento cultural de primeira división internacional, de referencia internacional, e que se manteña no tempo. En Santiago tuvemos históricamente multitud de festivales musicales estupendos. Terceira edición, cuarta edición, e cambiaba de nombre, cambiaba de formato, cambiaba. Eso non é posible construir un proxecto cultural sólido, ni ser unha referencia cultural se estamos cambiando cada 3, 4 ou 5 anos. Temos que facer unha aposta, non sei. San Sebastián a fixo polo cine, e leva 60 anos co seu festival de cine. Nós temos que escoller aquel elemento no que nos poidamos convertir nunha gran referencia internacional, facer unha aposta de todos con un compromiso da sociedade e das formacións políticas e dizer isto o imos a manter 15, 20, 30, 40 anos todos os anos, porque temos que brillar aí, temos que ser unha referencia e costa moitísimo chegar e logo hai que manterse, porque non podemos estar empezando continuamente. Hai outra idea que xa se plantexou no seu día, que sería moi importante a hora de concitar apoios europeos e de apoios incluso a nivel do Goberno de Madrid e que a propia Xunta teria que apoiar. Por que non propoñemos a Santiago como candidata para a instalación en Santiago da Axencia Europea do Patrimonio? É unha axencia que ainda non ten ubicación fixa. Hai un Consello Económico e Social que está facendo reunións traballando monográficamente sobre a preservación do patrimonio. Por que non propoñemos a candidatura de Santiago? Eu creo que España dificilmente atoparía un candidato mellor que Santiago e Galicia non o tería tampouco. Iso temos que falar coa Axencia España Global e temos que conseguir, porque isto ten que ser un proxecto de Estado para plantexar diante da Unión Europea. Poderá ser un paso importante que invitáramos ao Consello Económico e Social da Unión Europea, que é quen leva este tema, a que se reunira en Santiago, tuvera unha das súas reunións, por exemplo, para tratar monográficamente o tema do patrimonio. Recentemente tuvo unha en París. Por que non propoñerlle ao Goberno de España que os invite a vir a Santiago? Hai outro tema que é moi importante. Na nosa formación ten carencias. Temos unha escola de altos estudios musicales, temos unha facultad de Historia do Arte, pero onde aprenden os nosos xóvenes a ganarse a vida con ese arte, coa súa música? Onde aprenden a eso?
Eso non se aprende. Apréndese a tocar, pero non se aprende nin a xestionar, nin a programar, nin a defender económicamente a súa actuación. É dicir, os nosos xóvenes estudian, obteñen a súa titulación e a continuación a preparar oposicións, xa sexa para entrar nunha orquesta, xa sexa para dar clases. Temos que crear un centro de formación e aí necesitamos o apoio e a connivencia da USC e tamén da Xunta de Galicia, un centro onde se forme a xóvenes en materia de creación, de programación, de xestión económica financiera, de formación no ámbito xurídico, por exemplo, como se organiza unha exposición, como se traen as obras de arte que teñen que vir do estranxeiro, como se xestionan os seguros e todo este tipo de temas. Os nosos xóvenes eso non o estudian. Non teñen ningún sitio onde estén estudiando estas cuestións. Ten que ser un centro, non necesariamente ten que ter unha titulación moi reglada, ou mellor pode ser unha titulación propia da nosa universidade, pero nós temos tamén algunha idea de onde se pode habilitar este centro. Outra cuestión, temos que habilitar espacios para a produción artística. Noso programa proponemos construir en parcelas de suelo industrial municipal naves en réximen de aluguer para que aqueles xóvenes emprendedores que van aos viveiros e que aos 2 anos teñen que largarse do viveiro e que se van á rúa porque teñen que buscar e ir a condicións de mercado a buscar onde poden montar a súa empresa, o Concello pode habilitar naves en ese espacio que son de propiedade municipal e podelle facilitar un período transitorio a esos xóvenes que salen da incubadora de empresas. Pero tamén se poden habilitar espacios para as empresas creativas, para as empresas de produción cultural, donde se poidan instalar e donde poidan empezar a producir durante un tempo, 2, 3, 4, 5 anos, mentras non consiguen, digamos, o dinamismo económico suficiente como para poder voar pola súa conta. E tamén me parece moi ben, Goretti, recuperar a idea da factoría cultural. Sabes que houve unha proposta no seu día que era facer as Salgueiriños, foi unha pena e aquilo non se puido facer, pero sigue sendo necesario un sitio onde os nosos artistas, aqueles que ainda non poden dispoñer dunha nave, nin poden pagala, nin poden pagar a luz, poidan ir a un sitio onde poidan empezar a traballar e a desenvolverse, no fondo como elemento complementario da súa formación. Xa como conclusión final, o Santiago que queremos será o que nos queiramos e, sobre todo, será o que nos estemos dispostos a construir. Pero se queremos chegar a que a nosa cidade sexa unha cidade de referencia, a non conformarnos co que temos, senón a ir moito máis longe, temos que ter un bon proxecto. Temos que buscar as complicidades necesarias dentro e fora para facer viable ese proxecto. Temos que buscar esas complicidades en España, fora de España e en Galicia. Temos que movernos a nivel internacional. Moitas veces os problemas de aquí se resolven desde arriba, non se resolven desde abaixo. Eu hai un exemplo que sempre poño. Se pides unha esmola, vanche dar €1. Se ti presentas un proxecto, podes conseguir un socio e un investidor que participe contigo en ese proxecto. Nós temos que ter o bo proxecto, temos que movernos por arriba, temos que revocar e superar os obstáculos que se nos poñan e que temos que implicar a todo o mundo en eso. E a parte do proxecto, o que temos que ter é moitísima constancia no empeño, sabendo que o camiño sempre é fácil, pero proxecto claro, constancia no empeño e dando pasos adiante, seremos capaz de conseguirlo. Por suposto, todo isto que acabo de dicir non é contradictorio con outras moitísimas cousas. Estamos na Rúa do Villar. Temos esta fundación, a medio gas. Temos o Museo da Cidade das Peregrinacións, que tampouco está funcionando ao 100% da súa capacidade. Temos a factoría, a Fundación Torrente Ballestar. Temos a Fundación Eugenio Granel. Cantas cousas temos a medio gas? Eu non me queixo. Conseguimos que a Real Filarmonía sobrevivira e non foi pouco, pero non é a que era, nin é a que queremos ser en este momento. Conseguimos que o Centro de Estudios Avanzados sobrevivira, pero non é o que era, nin é o que ten que ser. Hai moitas cousas que conseguimos que sobreviviran, pero non nos podemos conformar con eso e tampouco ese é o futuro que lles podemos ofrecer aos nosos fillos, nin os nosos xóvenes, nin os que se asenten e veñan a vivir en Santiago. Podemos e debemos ofrecerles algo mellor e creo que temos todas as posibilidades de facelo. Mais nada, moitas gracias.
Muy bien, muchas gracias, Sánchez Bugallo. Tiene la palabra ahora Agustín Hernández. Sí, moitas grazas, boas tardes, moitas grazas ao Ateneo pola súa deferencia para permitir esta exposición e moitas grazas a vostedes pola súa deferencia por asistir á mesma. Sin dúbida, a cultura é un sinal de identidade de Santiago de Compostela. O seu recoñecemento como cidade Patrimonio da Humanidade, meta do Camiño de Santiago e finalización do primeiro itinerario cultural europeo, ademais de ser a cidade europea da cultura no seu tempo, reafirma a idea, como non podría ser de outro xeito, de que a cultura en Santiago debe ser, ten que ser, un dos principais eixos de actuación e comunicación que contribúan a recuperar o seu liderado entre as cidades de destino cultural. Ademais, como cidade diversa, porque diversa é a súa conformación e diversa é a súa acollida, a oferta cultural de Santiago debe procurar chegar a todas as sensibilidades e gustos dos composteláns e tamén de todos os que nos visitan. Por iso, a nosa proposta cultural, a que presenta a miña candidatura, está enfocada a atender esa pluralidade e para iso integraremos a colaboración de todos os asentes culturais da cidade e buscaremos a participación de institucións públicas e privadas de todo signo e condición. Por outra banda, unha das miñas prioridades é exportar e visibilizar o traballo dos nosos creadores de arte e de cultura fora das fronteiras de Santiago, pintores, poetas, artesáns e outros. E para iso crearemos unha liña de apoio que os acompañe no camiño de introducir e mostrar o seu labor máis aló de Santiago e máis aló de Galicia, a través de medidas que iremos consensuando en razón das súas necesidades personalizadas. Vivo convencido, teño un convencimento persoal, de que a nosa artesanía, que parte da nosa cultura, é a gran descoñecida por propios, por suposto, e tamén por persoas alleas, por persoas visitantes. E sin esquecer outras actividades, permítanme esta debilidade pola artesanía, pretendo darlle a verdadeira dimensión que merece na cidade e no mundo. A nosa artesanía é unha parte imprescindible da nosa cultura. Centrarei a miña exposición nalgúns dos aspectos máis xenéricos da nosa proposta, porque, sin dúbida, a amplitude da materia cultural en Santiago podería ser un programa electoral específico. O punto de partida será, como non, falar da organización. En primeiro lugar, mellorar a xestión da área municipal de cultura coa reestruturación do organismo autónomo Auditorio de Galicia, que contará cun novo organigrama, novas competencias, entre as que estará a xestión da Banda Municipal de Música e a creación e desenvolvemento de toda a programación cultural da cidade. Activaremos tamén o Consello Municipal de Cultura, sin actividade, por certo, no actual mandato, para que sexa o imprescindible foro aberto e de debate entre os asentes culturais e a propia Administración municipal. Crearemos o Observatorio da Cultura como instrumento para analizar e facilitar a toma de decisións no sector, coa presenza de todos os sectores e asentes implicados, e redactaremos un plan estratégico para a cultura en Santiago como ferramenta prioritaria e de planificación imprescindible. Finalmente, e non menos importante, impulsaremos ao Consorcio, a actividade do Consorcio de Santiago como instrumento imprescindible para a posta en valor integral do patrimonio cultural da nosa cidade. Pretendemos, en definitiva, que o Consorcio abandone o papel residual e meramente administrativo no que está asumido actualmente. Santiago de Compostela, sin dúbida, posúe un nivel de patrimonio histórico, artístico, edificado de gran valor que continúa a ser invisible, polo que compre establecer niveis de colaboración cos seus propietarios para rematar con esta realidade. Suliñou este mesmo aspecto a compañeira Goretti. O patrimonio eclesiástico é un exemplo disto, pero tamén outros edificios en mans da universidade, das administracións públicas ou de calquera outra entidade. A súa apertura debe servir para manter e poñer en valor este rico acervo e debe ter un uso razoable, un uso sostible, non invasivo e respetuoso. Temos moitas propostas
para impulsar a actividade cultural na nosa cidade. De feito, 3 das 27 cláusulas que presentamos e imos presentar de aquí ao día 26 de maio a cidadanía son de exclusivo contido cultural. Entre outras, imos facer de Santiago, temos a intención de facer de Santiago a cidade dos museos, máis aló de que, evidentemente, Santiago é un museo en sí mesma. É preciso visibilizar a rede museística da nosa cidade coa inclusión, como non, da cidade da cultura como gran obra arquitectónica que é preciso potenciar e rendabilizar. Temos que abandonar a resignación ao respecto da cidade da cultura para comenzar a mirar a cidade da cultura co orgullo que merece. E tamén pecharemos acordos con museos de primeiro nivel de ámbito internacional e nacional para que as súas coleccións poidan ser expostas nos nosos museos. Por outro lado, xestionaremos a incorporación de eventos culturais de primeiro nivel para facer marca de cidade e contribuir a captar visitantes en épocas de baixa actividade turística, especialmente entre os anos santos 21 e 27. Estamos a falar dun Festival Internacional de Teatro, estamos a falar dun ciclo de concertos de grandes orquestras sinfónicas, por que non? Estamos a falar de concertos de pop rock, estamos a falar, en definitiva, de copiar o modelo do WOMEX que tivemos a posibilidade de organizar tanto o alcalde Noriega como eu mesmo nos anos 14 e 16 e que significou a posibilidade de coñecer de primeira man as entes culturais e músicas étnicas e folk a nivel mundial de primeiro orden. Santiago non se entende sin música. Un dos aspectos importantes, principais da nosa proposta cultural será a creación musical concebida como un gran patrimonio da nosa cidade. Prestaremoslle unha especial atención ás entidades e institucións que promoven e proxectan a riqueza musical da nosa cidade, como a Real Filarmonía, o Conservatorio Profesional, a Escola de Altos Estudios Musicais, a Escola Municipal de Música ou a propia Banda Municipal, para que dispoñan duns recursos e dunha xestión acordes coa súa importante función e tamén coa súa trascendencia. Por certo, estamos na Zona Vella, non se entende a Zona Vella sin a música ao vivo e, polo tanto, continuaremos defendendo a música en vivo como unha actividade que é, sin dúbida, sinal de identidade e patrimonio da nosa cidade, que precisa seguridade xurídica que garanta o seu mantemento e a faga compatible tamén con carácter residencial das distintas zonas da nosa cidade. E se falamos de música, tamén temos que falar da Compostela literaria, dos libros, da literatura, e seguiremos traballando na consolidación de Santiago como cidade literaria a través das actividades que levan anos funcionando con éxito. Refírome, por exemplo, aos premios literarios como San Clemente, as actividades alrededor das librarías ou, por suposto, a Feira do Libro que acabamos de rematar. E se falamos de literatura, temos que falar de lingua, temos que falar de lingua galega. Como saben, nacín en Madrid, a miña lingua materna é o castelán, procuro e tento falar o galego o mellor que podo, pero en todo caso teño claro que a lingua é un elemento diferenciador dun pobo. É a súa canle de expresión e a promoción da lingua debe sacarse, por suposto, da discusión partidista e debe ser unha prioridade de calquera administración e, por suposto, da administración local. O galego é patrimonio de todos os galegos e de todas as galegas e non pode estar patrimonializado por ninguén. A promoción da lingua galega debe, polo tanto, realizarse a nivel local en diferentes niveis, a nivel educativo, a nivel creativo, favorecendo a creación artística e cultural da nosa lingua, a nivel divulgativo, a nivel administrativo e tamén a nivel empresarial, incentivando as empresas no uso do noso idioma galego. En definitiva, falei da cultura, falei da lingua, falei da promoción da cidade da cultura e non podo rematar esta intervención que pretendín que fora axustada aos 10 minutos sin falar do que é a orixe da nosa cidade, a razón de ser de Santiago, os camiños de Santiago. Os camiños de Santiago son, sin dúbida, unha das fortalezas da nosa cidade e unha das súas razóns de ser ao longo da súa historia. A meta do camiño permite reunir
en Santiago de Compostela a culturas e sensibilidades de todo o planeta. Todos creo que temos claro que esa riqueza e esa diversidade debe ser aproveitada para enriquecer a nosa vida cultural cotiá. É necesario trenzar a través do camiño unha rede de interrelacións no eido cultural e nos así o imos plantexar no noso programa electoral para que consolide a nosa cidade dentro dos itinerarios culturais, rutas de peregrinación e cidade santuario de renome internacional. En definitiva, situar Santiago donde merece. Moitas grazas. Muy bien, muchas gracias, Agustín. Tiene la palabra Martiño Noriega. Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. É un placer estar aquí nesta mesa redonda na vosa compañía. Quero agradecer o convite ao Ateneo pola actividade cultural que ven desenvolvendo ao longo dos anos e que a min me tocou seguir de preto como alcalde da cidade e valorizarnos na súa xusta medida, non? Din as demoscopias diferentes que todos e todas manexamos que a saúde cultural, a dinámica cultural da cidade de Compostela é das cousas máis valoradas polos veciños e veciñas. Eso non é únicamente imputable a unha acción institucional, é unha realidade que fala da cultura nun amplo espectro, non? Coido que era Aro Teglen, o intelectual, aquel columnista que escribía aqueles textos no País, que indicaba en moitas ocasións, o facía cun ánimo provocador, de se queredes acabar coa cultura, creade un Ministerio de Cultura, non? Falaba un pouco dos riscos da institucionalización da cultura, das dinámicas culturais. Recollendo esta lectura e esta reflexión e con certa distancia, pero recoñecéndolle pois tamén acertos, eu son dos que pensa fundamentalmente que a acción institucional, sexa dun concello, sexa de outros organismos, é absolutamente necesaria para a saúde cultural, neste caso dunha cidade, pero nunca se pode entender como o principio e o fin. Tivemos un bo exemplo esta fin de semana na segunda celebración do banquete de Conxo, non? O Concello fixo un esforzo de acentar a zona do banquete, histórico celebrado en Conxo en 1856, chegou un convenio que a Consellería de Sanidade para a cesión dos terrenos que eran do psiquiátrico, adecentou o espazo, xerou estructura, pero é imposible entender o que ali aconteceu, tanto ano pasado como este, con milleiros de persoas participando de xeito activo do evento, se non hai dinámicas culturais de fondo, se non hai enganche social, se non hai tecido asociativo concienciado ou dinámicas que indican que eso era unha boa idea, porque ao final, evidentemente, se hai unha estrutura e non hai contido cidadán, non podemos falar de fórmulas de éxito. Polo tanto, eu veño aquí a defender a acción institucional como camiño encetado, tamén recollendo a herdanza de outros que colaboraron na dinámica cultural de Compostela e entendendo que a acción institucional non é o principio e o final. Hai un espazo de consenso na cidade, de colaboración institucional, que permite disfrutar da programación cultural que temos. Está aquí Goretti Samartín como vicepresidenta da Diputación, ten colaborado co Concello en múltiples programas ao longo destos anos. Hai unha ferramenta que eu quero pôr en valor, como é a do Consorcio da Cidade, compartida pola Consellería de Cultura, a Xunta, o Concello, que eu teño nestes momentos a honra de presidir, o Goberno Central, que ten tamén aportado en múltiples dimensións a dinámica cultural da cidade. E eu creo que esas cousas tamén valorizan a nosa autoestima colectiva e non están condicionadas porque estean os meus ou non estean no goberno, non. Forman parte das realidades de Santiago que hai que cuidar e que hai que aloumiñar e que son garantía de éxito e que teñen únicamente unha finalidade, unha vocación como motor, que é o acceso á cultura como ese cuarto pilar do estado de benestar, que claramente aposte por crear programacións estables na cidade en infraestructuras culturais consolidadas. Falarei de todas as que se crearon e que xa estaban creadas e foron consolidadas a través do cine, da música, practicar unha conservación do patrimonio material e inmaterial, onde evidentemente o consorcio ten un papel fundamental, pero tamén o Grupo de Cidades Patrimonio, que está a facer divulgación do patrimonio e está a exercer de lobby de presión no conxunto do Estado,
de promoción e de captación de fondos e de influencia política a nivel estatal, e falarei tamén da necesidade de democratizar o acceso á cultura. E democratizar o acceso á cultura faise con infraestructuras, que na cidade hai, temos unha magnífica rede de centros socioculturais que permite democratizar o acceso á cultura, ou tamén, fundamentalmente, intentando programar de maneira descentralizada e tendo en conta os diversos perfis xeracionais de barrio e territoriais. Eso se chama democratizar. Pero vayamos ao fundamental. Somos capital do país. Somos capital de país que exerce tamén de capital cultural, que o fai non só pola acción institucional, senón por moitas outras dinámicas que colaboran con esta acción institucional. Somos, polo tanto, capital do cine. Somos unha capital do cine que ten consolidado ao longo destes anos, e neste mandato nos fixemos un esforzo fundamental, pois uns festivais que eu creo que son dignos de eloxio e cuestións a valorizar, como pode ser Cine Europa. 30 anos de Cine Europa, milleiros de persoas, creación de público, democratización e acceso ao mellor do cine no conxunto do Estado, os estrenos tanto estatais como internacionais, o cine galego, a presenza de directores e de directoras, de actores e actrices. Eu creo que é un motivo de orgullo que sigue sendo referente nesa capital do cine como é Compostela. Pero a mellores temos un festival que xa vai pola súa 10ª edición, Curtocircuito, cinema de vanguarda, cinema de creación de novos públicos, cinema que verdadeiramente aposta polo acceso deses novos públicos ás cuestións máis vanguardistas que se están a facer no conxunto do Estado. E a maiores tamén se teñen consolidados os didácticos audiovisuais. Digo isto porque xa somos capital do cine. Tan capital do cine somos que durante este mandato, e unha cuestión a consolidar, temos colaborado co Museo do Pobo Galego no Festival do Mice, temos colaborado ca Fundación Araguanei no Festival tamén de Cine Árabe, como pode ser o Amal, ou temos colaborado en unha iniciativa público-privada ca cooperativa Numax a través dun programa que se chama Cordas Palabras para intentar manter na carteleira cine independente de calidade que non chegue a outras cidades ou visitas de directores e de directoras convidados que verdadeiramente referencian a cidade como que é unha cidade do cine. Unha cidade que conta na ferramenta de Incolsa a través dunha iniciativa como a Film Commission, que tamén axuda a impulsar a grabación e a posta en valor de moitos produtos cinematográficos e que referencien a Santiago de Compostela no mundo do cine máis alá da creación de grandes públicos. Unha cidade que quere ser capital do cine e que aposta por iso, e así, no último Fitur, presentado en Madrid, defendimos o inicio da presentación da candidatura de Santiago de Compostela como cidade creativa da UNESCO no campo do cine, porque entendemos que reunimos os requisitos que hai que reunir para poder optar a esta distinción e que ese debe ser un reto sobre o cal se está a traballar. Pero falamos tamén de Santiago como capital da música, non só porque impulsáramos unha programación de festas definida, descentralizada, democratizada para o acceso gratuito a todos os veciños e veciñas, que foi capaz de conciliar todo iso con calidade, con grandes actuacións, con presencia en barrios, con unha programación ampla e plural e valorada, senón porque a maiores fomos capaces de conciliar ese tipo de iniciativa con unha reactivación que eu defendo do que foi a dinámica cultural non só expositiva, senón tamén musical do auditorio, co impulso dun festival que agora é referencia internacional de música de vanguarda como é o WOS en época de outono, fomos capaces de reactivar tamén o Multiusos do SAR coa celebración de grandes eventos musicais en épocas que permitan tamén desestacionalizar o modelo turístico e dar unha impronta de calidade. Ainda temos na memoria a curto prazo o concerto do mestre Bob Dylan a escasamente unhos días dentro do contexto dos eventos organizados, ou tamén manter e agarimar e valorar o traballo que fai a Real Filarmonía de Galicia. Eu négome a decir que a Real Filarmonía de Galicia non é un motivo de orgullo para esta cidade, e quero agradecerlle a todas as administracións o feito de que a metade do orzamento do consorcio, máis de 4 millóns de euros, están adicados a unha Real Filarmonía que eu creo que ten que ser orgullo desta cidade, do conxunto do país, e que é referente tamén no conxunto do Estado polo bo facer das cousas e do seu equipo. E eu creo que esas cuestións hai que poñelas en valor e hai que valorizalo como camiño a seguir, porque non podemos falar de Santiago no eido cultural como se estiveramos a falar dunha tábula rasa. Celebrouse tamén o 170 aniversario da banda, pero se antes decía que a acción cultural non é únicamente institucional,
intentamos tamén acompañar a cidade na súa creación musical, no máis amplo sentido. Esta é unha cidade que ten que conciliar o descanso coa música ao vivo, pero é moi importante que a institución este ao lado dese potencial que Santiago como cidade de creación, como cidade de música ao vivo. E é por iso que asinamos convenios tanto con Ensanche como con Cidade Bella para a programación musical hasta o 2018. E é por iso como cando a Xunta sacou a nova lei de espectáculos intentamos de alguma maneira amparar e protexer ese potencial que é o da música ao vivo na cidade e nos locais da cidade, impulsando unha ordenanza para darlle garantía e seguridade xurídica aos músicos e as músicas desta cidade que queren facer música e que nos referencian polo seu bo facer máis alá das accións institucionais. Pero igual que somos capital do cine e capital da música, tamén somos capital da literatura. Mantivemos conquistas como a Feira do Libro que se está a celebrar estes días na Alameda, pero tamén exercimos a representación orgullosa da cidade como cidade convidada na Feira do Libro de Bos Aires, que é das dúas máis importantes de Latinoamérica durante moitos anos, para orgullo das comunidades galegas no exterior que viron con orgullo como unha cidade, como Santiago era unha cidade literaria, co seu mapa literario, ca súas referencialidades literarias e co seu importante impulso. Pero que a maiores de eso puxeronse en marcha iniciativas moi novedosas que teñen que seguir a ser referencia. Estamos a falar da SELIC, a Semana do Libro, que se celebrou na Quintana, que partiu dun acordo de todo o sector do libro da cidade, de editores, de editoras, de autores, de libreiros, de libreiras, que se reuniron con nós e os cales lle dixemos: chegade un punto de encontro, a institución estará detrás apoiándovos, porque a institución o que ten que facer moitas veces é facilitar esas iniciativas. E, polo tanto, a día de hoxe, a SELIC é referencia do modelo de festival e do modelo de celebración vencellada á literatura no conxunto do país e no conxunto de todas as cidades galegas. Fálase da SELIC porque é un traballo feito en clave de cidade que non comeza e remata na institución. Como tamén outro tipo de iniciativas que hai que consolidar, o Xardín das Pedras que Falan, diseñado por Suso de Toro en Fonseca en colaboración coa Universidade, que está traendo aquí escritores e escritoras e está referenciando patrimonialmente tamén a cidade no campo da literatura. Somos capital do cine, somos capital da música, somos capital da literatura e seguimos sen deixar de lado outro tipo de prácticas culturais que tamén son necesarias. E adaptándome ao tempo de Goretti e Pepe, non tanto de Agustín, vou aproveitar os meus últimos 3 minutos. Evidentemente, sacáronse convocatorias novas de residencias escénicas na Sala Agustín Magán de Santa Marta. Cantas compañías de teatro da cidade poideron ter un espacio para crear culturalmente, para artellar obras que logo representaron non só na cidade, no conxunto do país. Fíxose ao longo destos 4 anos. Sacáronse convocatorias para proxectos didácticos de escenas e músicas dende 2016 cunha partida anual de 50.000 euros. Tamén para artes visuais que podemos comprobar na zona C. E a todo isto mantívose tamén o esforzo das liñas de subvención ao tecido cultural, que é fundamental. Eu antes falaba aquí do Ateneo. Que aportación ten feito o Ateneo á vida cultural da cidade? Moi intensa, moi dinámica. Ten que estar unha institución apoiando o Ateneo? Sí, e como esas tamén outro tipo de entidades que fan ese esforzo. Evidentemente o Concello aí ten que ser facilitador e ten que axudar. E vou rematando. Non podemos construir nada en tábula rasa. Somos herdeiros do que outros e outras traballaron. Eu defendo que a cidade está nunha nova etapa, pero estas liñas que acabo de decir son liñas de presente, pero tamén liñas a consolidar no futuro. Eventos que marcan un camiño compartido e partillado máis aló do institucional, dunha institución que escoita e que entende a cultura dunha maneira porosa, amplia e diversa. E eu creo que evidentemente hai cuestións que temos que proxectar a futuro. Temos retos, temos que ser capaces de crear unha axenda cultural única, que vaya máis alá da axenda cultural da institución, que contemple tamén toda a programación, que non depende únicamente do institucional, para poder ordenala, para poder ofertarlle aos veciños e veciñas da cidade. Sí que temos que ser ambiciosos con contenedores culturales. Esta cuestión da Sala Iago, que é privada, pero que figura tamén nesa futura convocatoria do Real Padroado do Consorcio para intentar optar a súa compra. Pero tamén está a Casa da Parra e está tamén a Aula Cultural da Carreira do Conde, onde hai conversas moi avanzadas coa Fundación. E é necesario pelear por esos contedores para seguir facendo boa programación e descentralizando a cultura. Ese ten que ser un reto de futuro tamén. Igual que un reto de futuro ten que ser poñer en valor cuestións que se conseguiron aquí, como o legado de Maside en colaboración institucional, conxuntamente ca Diputación e co Consorcio, que nos permite e nos vai a permitir ter o legado familiar de Maside, que vai estar agora en Fonseca, pero por que non nalgún destes contedores culturales a futuro?
igual que é un reto executar a través do consorcio, porque o Concello está no consorcio, foi ferramenta de capitalidade impulsada por Xerardo Estévez e é fundamental pois o que é a actuación no Museo do Pobo Galego, onde están comprometidos máis de 2 millóns de euros. Polo tanto, eu non podo vir aquí a falar como si todo o que se fixo non valera de nada, como si todo o que se fixo neste mandato non valera de nada, e entendo que esa nova etapa apúntase en eso, apóyase en eso, e é fundamental que entendamos con querencia, con autoestima colectiva, e que valoremos que a dinámica cultural de Compostela, máis alá das gobernanzas, máis alá dos partidos, é unha dinámica cultural que construímos entre todos e todas, de maneira cooperativa, sin sectarismos, de maneira incluso polifónica ou policromática, e que, polo tanto, iso é o que temos que preservar e proxectar no futuro. Esta ten que ser unha institución que asuma que é motor, facilitador tamén, pero que a cidade e máis na creación cultural non comeza e remata na institución. A institución ten que estar á altura da cidade e dos outros motores que configuran esa cidade desexada que Compostela tamén no eido cultural. Moitas gracias. Bien, muchas gracias a todos. Vamos a abrir ahora un debate. Quien quiera hacer preguntas, levanta la mano y le pasaremos un micrófono. Hay una palabra pedida ahí. Le rogaría, por favor, que hagan una pregunta concreta, sin muchos preámbulos, para que todo el mundo pueda participar. Gracias. Sí, seré moi breve. Levo Peregrinos Musicais, que é unha entidade sen ánimo de lucro, que xa leva... Podes falar un pouco máis alto? Non se escoita. Pega o micro. Xa leva a nova edición do Festival de Peregrinos Musicais. Desde fai 2 anos facemos tamén concertos de cámara e temos a problemática de que non podemos usar o teatro principal, porque nos está vedado para facer concertos de cámara. E quería saber se iso pensa solventarse no futuro. Es para o alcalde. O fácil sería dicirche que sí. Faltame factores que hasta non escoitei a pregunta do que levabas en concreto. Quero dicir, pero sobre de que non escoitei? De? Peregrinos musicais. Peregrinos musicais. Bueno, Bueno, pois interesareime porque descoñecía esta cuestión, porque é certo que o acceso principal, e só hai que ver a programación, está moi democratizada, fan uso da mesma moitas entidades da cidade de xeito plural e diverso, e neste caso interesareime porque non se facilitou esa posibilidade e tomarei ese interese persoal. ¿Alguna pregunta más? Me gustó mucho una cosa que propuso Goretti, y es la accesibilidad de todos nosotros a una serie de bienes, me refiero, por ejemplo, bienes eclesiásticos, en los que además se metió o se invirtió una cierta cantidad de dinero público. No quiero decir nombres, pero tengo una buena retahíla de ellos en los que se metió dinero y no podemos entrar. Por ejemplo, la Iglesia de Ánimas ahora se puede ir por lo que se puede ir, pero por ejemplo la Virgen del Camino se gastó dinero para restaurar y no. San Pelayo ante Altar o San Félix de Salobio, en todas las tradiciones del encuentro de la tumba del apóstol se habla, y cualquier peregrino que quiera ir pues se aprenderá de memoria la puerta, pero la puerta no la puede atravesar porque está cerrada. Yo personalmente, para visitar algunas iglesias, he tenido que mirar los horarios de misas y estar allí el domingo a las 10 de la mañana porque era cuando decían misa. Entonces eso me gustó mucho, y no solo es aplicable a Santiago de Compostela, es aplicable a todo el camino, pero estamos hablando de Santiago de Compostela. Pero también indudablemente hay otros bienes patrimoniales importantes como son la biblioteca de la Facultad de Historia y la Biblioteca América, un montón de cosas que arreglando, por ejemplo, las visitas pues en pequeños grupos y tal, pero que sean de acceso a todo el mundo.
Goretti, eso me gusta mucho. Yo creo que podéis contestar así todos Sí. lo que os parece, a pesar de non haber hecho ninguna pregunta. Sí. Sí, ben, pois moitas grazas. Eu creo que é unha das cousas que temos que facer e que creo que se pode facer. Hai unha que xa debía ser de obriga. É evidente, todo o mundo pensamos en sitios que se acaban de investir moito diñeiro neles e que están pechados para o conxunto de xente que vivimos en Santiago. Eso non pode ser. Sitios que teñan diñeiro público ten que haber obriga de estar abertos ao conxunto da poboación. Esa é a primeira cousa que eu creo que é imprescindible. Hai outra segunda, negociacións directas ca Igrexa para lugares que teñen un escaso uso e que ao final que se poida ter un uso que é moi necesario, non? En moi distintos lugares, e iso xa sería unha negociación para poder cedelo gratuitamente e que ese lugar estea, porque senón o que fai é deteriorarse. E eu creo que tamén a nivel de universidade hai moitos lugares. Eu creo que nestes momentos o equipo reitoral que estivo aquí mesmo, o reitor, non? Pois ofrecendo como vía algunhas das cuestións de para o futuro, e nós tamén falamos directamente con el. Eu creo que hai en moitas das instalacións que ten, non só no ámbito da cultura, tamén no ámbito de deporte, tamén noutras cuestións, temos que conseguir que estean abertas ao conxunto da poboación. Ese eu creo que é un dos retos, porque ás veces parece que a universidade polo seu lado, a Igrexa polo seu lado, o Concello polo seu lado, e xa non digamos o resto das administracións. Temos que conseguir aí un diálogo e poñer, pois, xustamente para que se poidan abrir moitísimos bens que logo despois, é certo, como diste, hai lugares que para visitar tes que ir á hora da misa. Eso non ten lógica ninguna, non? Queres matizar algo? Sí, eu a verdade é que está claro que tive menos éxito que Goretti, ou fun menos claro, pero tamén referíme na miña intervención que o patrimonio eclesiástico é un exemplo precisamente da dificultade para acceder a ese patrimonio material que temos na nosa cidade. Eu, na miña opinión, non solamente para a súa contemplación artística e como tal patrimonio, sino tamén para pois a posibilidade de celebrar neses espazos eventos de ámbito cultural. Eu lembro perfectamente fai bastantes anos que tive a oportunidade de asistir a un concerto didáctico do maestro Rilling do Mesías na Catedral, dúas versións diferentes, que foi un espectáculo absolutamente pois inesquecible, non? Por lo tanto, creo que eso tamén podería engadir atractivo a nosa cidade para que, pois a modo de, por exemplo, Praga, poida a xente disfrutar non solamente dese patrimonio, sino tamén dun espectáculo de primeiro nivel, non? E unha cousa que esquecín e que, vamos, pola que o caso que xa levamos combatido moito para intentar conseguir, eu creo que ten que ser este o momento en que recuperemos a titularidade do Panteón de Galegos Ilustres. O que non ten sentido é que ese sitio estea pechado, día así día o Panteón de Galegos Ilustres. Claro, o que non pode ser é que teñamos que pedir permiso para facer un acto un día determinado e que o resto do tempo. Iso ten que modificarse tamén. Queres matizar algo? Bueno, eu... A ver, na actuación de investimentos do consorcio no patrimonio da cidade, e aquí hai exalcaldes que o saben, hai en teoría o compromiso de actuar moitas veces en patrimonio vencellado á Igrexa, pero a contraprestación de exixir a necesidade de manter esos espazos unha vez rehabilitados con un certo horario de visitas. É certo que está a haber un incumprimento bastante xeralizado dese compromiso. Pero ese compromiso existe e o que habrá que asustar de alguma maneira é o nivel de exixencia. Tense feito actuación sobre patrimonio vencellado á Igrexa dende hai anos polo consorcio. Eu creo que foi unha rehabilitación seguramente pertinente e necesaria. Non entro na cuestión do reparto de cargas, pero cando menos, e concordo contigo, que o que ten que haber é unha apertura reglada de horarios e unha exixencia por parte do consorcio de que unha vez investidos fondos das tres administracións, pois os veciños e veciñas e os visitantes da cidade poidan de alguma maneira optar a verdadeiras xollas que temos na cidade, que son verdadeiras xollas. E eu creo que sí, eso é importante. Ao mellor hai algunha zona que ten máis dificultade a hora de acceder a ela polas propias órdenes religiosas ou por determinadas cuestiones, pero habría que facer ese esforzo por aumentar o nivel de exigencia. Bueno, eu quería decir que houve no seu momento un programa financiado polo consorcio de voluntariado que se pagaba para abrir as iglesias. Ese programa despois non tuvo continuidade porque en aquel momento a Iglesia plantexou un problema coa contratación dese personal, é dicir, que non elexía, se era que non pagaba ou era que non tiña na Iglesia. Hombre, a mí me parece que, e comparto plenamente todo o que se acaba de decir aquí, patrimonio rehabilitado, patrimonio que debe ser aberto. E seguramente no convenio que dá lugar á rehabilitación
sería conveniente explicitar as condicións de apertura, porque se todo que queda indeterminado, ao final non se produce. Esa é a experiencia que temos de 25 anos, que non é pouca. Bueno, pois é unha excelente ocasión para que aquí salga a proposta firme e concreta de falar que a Iglesia, eles sentados un sitio da mesa e vostedes en outro, e poñer as cousas en riba da mesa e a ver se tiramos todos polo mesmo camiño, porque senón é o de sempre, a cidade das leiras, a miña leira, a túa leira, a leira do outro, non me mova o marco e todo eso, non? Porque se un vai a Italia, por exemplo, ve que todas as iglesias están abertas con cuadros de Caravaggio, con cuadros de Tiziano, que pode salir dali correndo con debaixo do brazo, e sin embargo non pasa nada. E aquí en Santiago o maior patrimonio que temos, non hai que engañarse, é arquitectónico, e ese patrimonio arquitectónico precisamente é o que non está accesible. Non pode ser que a segunda iglesia máis importante desde o punto de vista histórico-artístico de Santiago, que é San Martín Pinario, este pechado a maior parte do día, e que cando abre se cobran, non sei se son 4, 5 ou 6 euros, que a excusa de que é un museo. Bueno, mire, non é un museo, é unha iglesia tan fantástica que podes considerar un museo, pero si se sentan ca curia santiaguesa en plan de franqueza e de non esconder a man e nin tirar ninguna pedra, eu creo que poden conseguir calquera de ustedes ou ustedes xuntos, nada máis. Gostaría de ser de Albaveiras. Bueno, esa é unha idea fantástica. Eu me sentei coa curia unhas cuantas docenas de veces e sempre tuvemos moi boas palabras, incluso sempre parecimos que nos entendimos. A verdade é que despois costa un pouco máis que se materialicen os feitos, pero en todo caso o camiño é ese. Vamos a ver, eu quería saber a relación que ten o Concello ca Cidade da Cultura. Quen leva a programación, quen fai as propostas, e tamén quería ter unha valoración por parte de todos os candidatos, bueno, e Goretti tamén, cal foi a repercusión real da Cidade da Cultura sobre a cidade de Santiago, o peso que ten, que si lle costa ao Concello, sobre todo cal é a relación e como... A ver, a programación que fai a Cidade da Cultura depende da Xunta de Galicia, nomeadamente ou maioritariamente do orzamento de cultura. É dicir, o Concello non participa da programación cultural da cidade. É dicir, hai un espazo de autonomía no que todos os custos das accións expositivas ou das accións de dinamización cultural ou dos concertos dependen única e exclusivamente da propia cidade. En que participa o Concello ou en que participou polo menos da Cidade da Cultura, da Xunta? É dicir, non depende, non hai orzamento municipal na programación. Que hai? Hai espazos de colaboración. En que sentido? Pois estou pensando, por exemplo, o Mundial de Xedrez, que se celebrou de categorías inferiores ao longo destes anos aquí. Bueno, pois a aportación que fai a Xunta no que é a organización do Mundial e a cesión do espazo da Cidade da Cultura, por poñer un exemplo. Ou en outro tipo de eventos como pudo ser o propio WOMEX, vale? Do que falaba antes Agustín, o Festival de Músicas Alternativas e Internacionais que se celebrou no 2014 e no 2016. No 2014 e no 2016. E aí a colaboración da Cidade da Cultura foi, por decirlo de alguma maneira, da Xunta foi en especies, cedendo os espacios da Cidade da Cultura. Pero no WOMEX tamén participou a Diputación, vicepresidenta está Goretti, e tamén o Concello. Normalmente a Cidade da Cultura utilízase en espacios de colaboración institucional como por cesión de espacios, pero non lle custa directamente ao Concello no que é a programación cultural. O Concello que estivo traballando con outras administracións foi mellorar a conectividade, tanto dende a AP9 como outras asignaturas pendientes agora mesmo a propia Cidade da Cultura para intentar mellorar a porosidade. Eu non entro na valoración da dinámica da Cidade da Cultura, creo que é unha realidade. Entón, creo que como realidade hai que tratarla como feito consumado.
Eu podo ter a miña opinión sobre os custos que supuxo, a desviación de fondos para o modelo cultural, para outro tipo de necesidades, pero está aí. Entón, eu creo que o obxectivo da cidade non vivir de costas a cidade da cultura, da propia Compostela, ou polo menos ter a opción de ter unha comunicación e de ter unha porosidade para aproveitarse da dinámica cultural, e traballar nese sentido, polo menos no que se intenta. Pero programación cultural propia do Concello, cartos propios dos recursos municipais ou do Consorcio non van á cidade da cultura, aí son fondos da Xunta de Galicia. Gustaría decir algo tamén. Non, orden que queirades. Non, eu simplemente creo que tive unha reflexión ao respecto na miña intervención. Creo que ese é o gran reto que ten a cidade, con independencia, e é certo que reflicte o alcalde absolutamente veraz en relación co que é un espazo de titularidade da Xunta de Galicia, é un espazo que foi mirado, pois non sei se con resignación, con moito reparo por parte da cidade. Eu fago a seguinte reflexión: se a cidade da cultura nos vamos de viaxe a San Sebastián, ou a Bilbao, ou Guggenheim, ou Cursal, parece que son uns referentes, e a cidade da cultura como se tiveramos reparos fronte a ela. É unha realidade que creo que o reto que temos é, con independencia das posibles críticas que podamos facer ao respecto da súa construción, é unha realidade que temos que aproveitar e pode ser unha oportunidade para a cidade, ten que ser unha oportunidade para a cidade, e creo que ese é un gran reto que temos, obviamente, en colaboración co resto das administracións. Bueno, o que eu vou decir non está tan en discrepancia nin co que dixo Martiño nin co que dixo Agustín. A cidade da cultura podemos opinar o que queiramos dela. Aí se invertiron máis ou menos sobre 430 millóns de euros. Cos ollos de hoxe e cos ollos destes anos de crisis, ninguén suscribiría un investimento de 430 millóns de euros en esa actuación. Pero o que é certo é que se invertiron e que está feita. E entón agora, que facemos? Todos nos poñemos de espalda a ela, non a reconocemos, miramos para outro lado, que facemos? Eu comparto que unha vez que está aí, temos que buscar o mecanismo para poñelo en valor e para obter rentabilidade para a cidade e para Galicia, desde o punto de vista cultural, desde calquer punto de vista que poidamos. Pero un investimento de 430 millóns de euros pagados por todos os galegos non podemos decir nin pretender que foron como se se tiraran un burato e que todos estamos moi felices de ver como están ali enterrados 430 millóns de euros. Hombre, creo que lle temos que exixir a Xunta de Galicia e tamén a propia cidade, porque tamén non lo temos que exixir a nós, que todos de alguma maneira nos temos que responsabilizar dese invento. Mais algo do papel de cada un e da opinión de cada un está aí, e temos que responsabilizarnos e temos que facer que eso sea rendible, que eso sea útil para o país e para Santiago. Desde logo, nos imos a defender a proposta, a apoiar, non imos a facernos ni propoñemos que faga o Concello, da conexión por teleférico entre o Ensanche e a Cidade da Cultura. Pode haber a quen lle pareza ben, a quen lle pareza mal. Desde logo, pensamos que é un elemento dinamizador do ensanche e un elemento facilitador da comunicación entre unhas cousas, entre un sitio e outro, e incluso pode permitir moitísimas sinerxias entre un ámbito e outro. Queremos que é moi importante que a Xunta de Galicia se responsabilice desa institución, pero se responsabilice plenamente desa institución que é súa e, polo tanto, en lugar de tela aí un pouquiño como agochado, como un pouquiño avergonzándose, que intente poñer en valor e sacar partido para todos os galegos, e desde o punto de vista da cidade, ainda que non é competencia municipal, porque é evidente que está fora da competencia municipal, como tantas outras cousas, é incumbencia municipal, porque está en Santiago, porque todo o mundo pregunta que é eso, e porque temos a necesidade, posiblemente, de incorporarla incluso ao tecido urbano. Esa é a opinión que eu teño da cidade da cultura, que sei que é un tema que levanta moitas suspicacias e moitas ampollas, pero con absoluta franqueza así expreso. Queres engadir algo, Goretti? Sí, ademais, como se refería directamente a min tamén. Brevemente. A cidade da cultura, históricamente, un erro, claro, históricamente, un contedor
que costa moitísimo diñeiro sen contidos dentro. Aínda hoxe sen definir algúns dos seus contidos, porque non é o mellor sitio para facer unha exposición pictórica non está deseñado para iso. Entón, hai un problema de redefinición dos seus contidos. Agora, desde o punto de vista actual, ímola tirar? Non, por suposto, non ten ningún sentido. Entón, hai que buscarlle pois un acomodo, lóxicamente. Ao final, acabamos dando, pois ali fixose o Gómez, lóxicamente, eu fixen unha proposta, unha feira do libro internacional na Cidade da Cultura. Unha feira do libro internacional non a podes facer sin ser en colaboración con outras administracións, que a Xunta se implique de verdade, porque o sector do libro está sufrindo moitísimo, é unha das posibilidades de traer a Santiago de Compostela. Esa, como outras, terán que ser para nós particularmente non creo que deba ser unha prioridade urgentísima a conexión, digamos, non se pensa con esta proposta que acaba de facer Pepe Bugallo a respecto desa conexión, senón que a importancia é que se redefina para que e que se faga unha programación que sexa atractiva. Se iso é así, a xente vai ir ali como ten que ir a outros lugares. Creo que iso é máis importante, porque senón seguimos pensando exactamente igual nos contedores en vez de na redefinición de contidos, que iso creo que é por onde debe ir. José Manuel. Yo quería referirme a la actividad y programación teatral en la ciudad, aunque acaso no sea competencia municipal, pero alguna intervención podría tener. Una ciudad como esta, que no llega a los 100.000 habitantes y que tiene 2 teatros en excelentes condiciones, es algo un poco sorprendente. Hay ciudades en Galicia con muchos más habitantes y que solo tienen un teatro o tienen 2, pero no más. Aparte de la actividad que genera el Centro Dramático Galego, que tiene su sede en el Salón Teatro, y la programación de los grupos de teatro gallegos que esporádicamente ocupan 1 o 2 días en el principal, lo que algunos notamos, en comparación con lo sucedido hace algunos años, es que las giras que los grupos, compañías o espectáculos teatrales que se estrenan durante el invierno en Madrid, en Valencia o en Barcelona y que luego giran por distintas ciudades, no sé por qué razón, en los últimos años están escapando de Compostela. Vemos en el periódico que determinado espectáculo se representa en Coruña, se representa en Vigo, se representa en Lugo, se representa en Orense, pero pasa de largo por Santiago. Yo no sé si es que a los empresarios están decepcionados por la acogida del público o por si las condiciones que las salas en cuestión les dan no son atractivas. No creo que sea competencia municipal, pero sí me pregunto por qué la actividad teatral, que en Santiago fue muy intensa, no solo con lo autóctono, sino con lo que venía de fuera, en estos últimos años nos estamos reduciendo únicamente a los espectáculos que estrena el Centro Dramático o a lo que los grupos de teatro gallegos representan esporádicamente en el principal. Pero estamos al margen, bastante al margen, de otras muchas actividades y espectáculos teatrales. Contestar brevemente, si queréis, por favor, os pido brevedade. Sí, a ver, brevemente, eu creo que non somos unha cidade que non chega aos 100.000 habitantes, pero onde temos unha importante comunidade universitaria, onde temos, unha administración potente. O certo é que temos que facernos valer como unha cidade que é moito máis que iso, que é unha cidade de menos de 100.000 habitantes. Eu creo que nós temos que poñer en valor e ten que haber espazo neste caso, non cos equipamentos que temos para que as compañías galegas estean aquí, ao mellor máis de 2 días e 3, que ás veces tamén se vota de menos, non? Que poidan estar un pouco máis de tempo, con que poidan vir compañías, do Estado, europeas, portuguesas. Eu creo que esa é algo que nos aspirar a ter alta cultura tamén aquí en Santiago é un elemento de referencia tamén, como decía eu, para que Santiago sexa unha capital cultural tamén para a xente de aquí e para o turismo que chega. Eu creo que a iso non podemos renunciar. Ten que haber unha variedade de oferta importante. Aí temos que conseguir casar distintos equipamentos de distintos lugares, distintos espazos. É certo que ás veces que se aproveita pouco a actividade artística. Eu tamén creo que temos que facer outra cousa, que é continuar formando públicos para o teatro, porque esa ao mellor é unha materia pendente que no cine sí que se está intentando facer, intentouse facer para promocionando algunhas cuestións de cine Europa, e no teatro non. Bueno, eu sí vou a decir un par de cousillas sobre eso. Breve, por favor. Pois moi breve. Primeiro,
Se mantén o Centro Dramático Galego e estamos contentos, pero se eres aficionado ao teatro terás un cálculo do número de obras que estrea ahora por ano e o que estrenaba hai uns anos, a terceira parte aproximadamente. Por tanto, baixou a estrela de obras de teatro galegas e a outro nivel chamase programación e circuitos. Ou estamos nos circuitos ou non estamos nos circuitos. E ou hai programación ou non hai programación. Bueno, eu non sei o que está pasando, pero sospeito que hai algún problema cos circuitos e a programación. E é onde hai que estar. Sí, probablemente, como usted ha dicho, esto no sea una competencia directamente municipal, pero si eso es una realidad que es palmaria, está claro que algo falla y desde el ayuntamiento hay que actuar para conseguir introducir a Santiago dentro de los circuitos que permitan, porque contenedores culturales podría hablar de que hacen falta más, pero yo creo que también hace falta optimizar la utilización de los contenedores culturales que tenemos actualmente en nuestra ciudad. Iba a facer o pincha carneiro de que tenemos que poñerlle un teleférico ao teatro para que cheguen ali as obras de teatro, pero ao mellor non é necesario. Bueno, para empezar unha cuestión, eu creo que é certo que somos unha cidade que está no eterno debate dos 100.000, pero nun área de influencia que anda sobre os 150.000 e 200.000 persoas, e creo que deberíamos falar do espazo incluso de consumo cultural tamén, ou de creación cultural ou de oferta cultural, tendo en conta esa referencialidade sin obviar a Ames, a Teo, a Oroso, a Brión ou a moita xente que consume cultura e que é público obxectivo da cultura e que ten como referencia a Santiago de Compostela. Eu antes falaba na intervención, o que pasa que ter así os 10 minutos estirados a 14 é moi complicado, que se ten impulsado que as compañías da cidade e da contorna e tamén da provincia a convocatoria de residencias na Sala Agustín Magán de Santa Marta, que ali se están a crear e a montar ao redor de unhas 7, 8, 9, 10 producións de teatro anualmente, que sempre acaban representándose na cidade, que é certo que a mí me gusta falar con datos e non teño mellor a memoria da percepción do pasado, pero que me consta que hai compañías galegas de primeiro nivel a maiores do Centro Dramático Galego que programan a cidade máis de 1, 2 e 3 días. Eu estou pensando en Boadora, ou estou pensando en Teatro do Morcego, ou estou pensando en Chévere, ou estou pensando noutras compañías de teatro. E tamén é certo que o Concello participa do que son os circuitos estatais, incluso que sacan varias liñas de subvención para poder captar a chegada de obras, non? Interesareime por a cuestión de que cifras había hai uns anos e agora e se hai algún tipo de razón, porque non veño aprendido todo o debate, pero sí que creo que hai unha aposta, polo menos no campo que nos toca competencial, de apoio ás compañías de teatro que nunca houbera para que poidan impulsar as súas creacións e para que poidamos disfrutar todos e todas na cidade dela. Unha pregunta aos 4 para o que saia. A Alameda é un patrimonio cultural importantísimo nesta cidade. O diálogo entre a Alameda e o casco histórico é recíproco, é un activo cultural impresionante. Xardín botánico, polo tanto, penso que a Alameda ten que estar moito máis protexida por o que saia, dos 4. O Xardín Botánico, atendendo as leiras, pois o Campo Sur e a Alameda son dúas leiras que a Universidade e o Concello teñen que resolver e o Consorcio. Gracias. Estamos de acordo. No, hai unha posición do Ateneo con outras entidades da cidade respecto ao Xardín Botánico, que eu creo que fala ben do Ateneo e das outras entidades que o están a impulsar. É certo que se facemos memoria, aí hubo unha importante participación do Consorcio na expropiación de terrenos e un pago monetarizado moi elevado de millóns de euros para poder disputar esos terrenos, para poder dispor desos terrenos, e non podemos deixalos no backstage ou no caixón desastre, non? Entre todos e todas temos que impulsar. Non sei se ese proxecto original do Xardín Botánico, porque tampouco a proposta
exactamente do Ateneo, pero sí que hai que recuperar esos espazos e buscarlle esa referencialidade, non? O que non podemos é mirar para outro lado, sobre todo depois de co consorcio, que non deixa de ser unha ferramenta onde estamos todos, fixera no seu momento unha importante aportación de fondos, que estou falando de millóns de euros, non estamos a falar de poucas cousas, non? E se a universidade agora non ten a capacidade de impulsalo polas razóns que sexa ou non entra na súa senda de prioridades, hai que traccionar da universidade para que colabore cas diferentes entidades e as diferentes institucións, en eso estamos. É dicir, aí o Ateneo ten unha posición de centralidade que eu creo que ya hai que recoñecer e creo que se reuniu con todas e con todos nós e que hai que intentar impulsar, non? E polo menos para o cuidado. Sí, a ver, totalmente de acordo no tema do xardín. Espera, eu un minuto. Sí, é moi rápido. Totalmente de acordo no tema do xardín botánico, na recuperación, en protexer a Alameda, e a respecto do tema do Campus Sur, eu creo que tamén temos unha tarefa pendente que non ten que ver con patrimonio tamén, que é conseguir recuperar o que era residencia e eliminar, non, todo un aspecto que ao final non é de recibo, non, que esa zona do campus, a calquera lugar que vayas, non, de Europa, os campus son outra cousa. Entón temos que conseguir dunha vez, non, facer ese aparcamento soterrado e que os coches desaparezan da superficie e humanizar a residencia e recuperar iso para a zona onde a xente poida pasear, andar, xogar e o que sexa. E, por suposto, o proxecto do Xardín Botánico, unirme a él. Bueno, brevemente tamén, desde logo o Xardín Botánico se expropiou no ano 2004, costou 3 millóns de euros exactamente. É un espacio público e desde ese punto de vista debemos estar satisfeitos, pero é un espacio público abandonado e infrautilizado que non está cumplindo a finalidade. Debe acondicionarse, debe recuperarse, debe ter un valor pedagóxico e incluso de atracción turística, de acordo coa proposta que tamén facía efectivamente o Ateneo, que nós compartimos tamén en ese sentido. E a Administración ten que responsabilizarse dun terreno que expropiou e que está aí a man de Dios, en parte, porque hai un paseo peonil a carón do río maravilloso que recomendo a todos os que queiran facer, que o fago todas as semanas. Segundo tema, o campus comparto plenamente. Ten que haber un convenio entre o Concello e a Universidade e hai que recuperar o campus. Non son tan optimista como Goretti de que se poderán quitar todos os coches de arriba, porque arriba hai 2000 coches e a ver quen paga o metelos a todos abaixo, pero desde logo o campus non pode estar nas condicións lamentables nas que está. E terceiro tema, Alameda. Esa é unha preocupación constante. Alameda é o parque máis querido de Santiago, é o parque máis emblemático de Santiago e é o parque máis pisado e máis tocado de Santiago. E aí temos que buscar que punto de equilibrio podemos atopar. Se queremos meter as tómbolas, as festas, as exposicións e todo tipo de actividades que se nos ocurran, a pista de xeo e todo o demais da Alameda, iso é incompatible con ter a Alameda en perfectas condicións da revista. Particularmente, nós o que propoñemos é que aprobemos un plan de usos e aí, pois, vexamos que usos ten, que usos hai que acotar e logo que todos nos ateñamos ás consecuencias, porque evidentemente calquer decisión vai ser controvertida. É dicir, cando digas que isto non se pode facer na Alameda, vais enfadar moita xente. Iso hai que reconocerlo. Pero tamén é verdad que se todo se fai na Alameda, a Alameda está condenada a ser destrozada continuamente, que é a realidade que temos. É así. Máis brevemente que o resto dos compañeiros, a verdade é que comprobarán vostedes que a cultura concita bastante unanimidade nos 4 portavoces. Eso é unha boa noticia, non teño dúbida para o seguinte mandato. Decir que suscribo plenamente a través do incremento que ten que ser das achegas das administracións ao consorcio, lóxicamente hai que mellorar a situación da Alameda. Nos temos levado a diferentes plenos ao longo do pasado mandato, deste mandato que remata, diferentes iniciativas que non tiveron demasiado éxito, posto que é evidente que ten unha certa degradación. Nos no Campus Sur facemos unha proposta para, alo menos nunha parte importante, facer un aparcamento que permitiría ademais resolver o problema do aparcamento do ensanche. Creemos que é un bo punto de partida para recuperar unha parte importante dese campus, o Xardín Botánico a través do consorcio dentro das posibilidades e con realismo, posto que é evidente que os recursos non son infinitos, pois hai que tentar levar a cabo ese proxecto, posto que está comenzado, ¿no? Sí, las posibilidades y el realismo. Esto, al hilo de lo que se ha comentado aquí sobre la ciudad de la cultura,
sobre las capacidades culturales que tiene el patrimonio eclesiástico, el universitario. De lo que se ha comentado aquí también sobre el botánico, ¿no ven ustedes que el problema cultural de Santiago no es que tenga limitado sus edificios para hacer cultura, sus contenedores para cultura? El problema no es ese, el problema es que tenemos capacidad suficiente. Es que como he oído aquí que quieren comprar más inmovilizado, los recursos del ayuntamiento, ustedes lo saben muy bien, son limitados. Más inmovilizado. El ayuntamiento tiene bastante inmovilizado. ¿Siguen insistiendo en que hay que comprar más teatros? A ver, eu, pola parte que me toca, eu fixen a cotación da Sala Llago como propiedade privada, vale? Figura dentro do plan director do consorcio ca convocatoria do Real Padroado, pero non creo que sexa a prioridade. Pero, por exemplo, a Casa da Parra, que se estivo valorando como lugar, sobre todo a sala expositiva, para o legado de Maside, é da Seguridade Social. Vale? Entón, aí o que se intentou establecer é algún tipo de colaboración que permitira un alugueiro fragmentando que é o conxunto de edificio que a sala expositiva, pero a Seguridade Social pretende de momento negociar co conxunto do espazo, porque tamén ten a edificación con moitos problemas de accesibilidade ao lado. Quero dicir, aí non habería que facer un importante investimento e teríamos un espacio expositivo de primeiro nivel nunha praza pública da cidade, non? E logo hai un problema tamén, porque eu falei de Carreira do Conde, do antigo teatro que tiña ali a Caixa. Nós en estes momentos temos unha cesión en precario no ensanche do Centro Sociocultural. Foi denunciado por a banca porque foi no seu momento unha cesión hai X anos, pero ahora rematou o prazo e estáse renovando ano tras ano, non? Entón estamos en conversas con eles para intentar poder solventar un problema de accesibilidade en Carreira do Conde do edificio, poder trasladar ali tamén o Centro Sociocultural e aproveitar un equipamento que tamén está ben, que sutura en Sanche con casco histórico e tamén con Alameda, como é aquel magnífico teatro, o sala que ten de casi 350 ou 400 butacas, que está en un estado de revista impecable, porque eu a visitei en varias ocasións. Con isto que quero decir, eu creo que temos que racionalizar o que son, comparto contigo, os custos a hora de facer investimentos. Eu, por exemplo, antes non o dixen, discrepo totalmente de Pepe respecto ao teleférico a Cidade da Cultura. A mí non me parece prioritario nin o investimento, nin o impacto que podes ter en Cidade Histórica, nin incluso o risco que pode ter de cara á propia declaración de Santiago como Cidade de Patrimonio da Humanidade. E tamén dubido moito da adquisición da Sala Llago, dependendo do prezo, evidentemente, pero respecto á colaboración con Seguridade Social ou con a Fundación sen custos e poder ter equipamentos a hora de programar, eu creo que eso é razonable. Eu creo que aí o sentido común non nos meten dispendios e sí que nos permite ter equipamentos para poder facer programación cultural. Eu o que creo é que o que non podemos é ter edificios baleiros, sen usos, e moito menos na zona histórica, que se estean deteriorando e facendo, todo o mundo sabemos o que era pois a Rúa do Vilar e como seguimos perdendo non pouco a pouco espazos onde había lugares e comercios emblemáticos e pouco a pouco lugares que están baleiros en nada. Entón, haberá que facer algo, non? Haberá que facer algo para... E hai posibilidades deses espazos ser utilizados e tal. Eu creo que esa é a cuestión. O que non pode ser é que na zona histórica unha das cuestións fundamentais que temos que facer é que a zona histórica teña vida. Que teña vida para a xente de aquí de Santiago de Compostela, que poida fixar poboación e lugares de referencia onde a xente de aquí veña a estar e a facer. Entón, niso eu creo que hai que facer un esforzo e eu creo que temos un momento especial, sin ser partidaria de que, por suposto, que o millor é rehabilitar os equipamentos que hai e tal, poder facelos, pero se en algún caso hai que facer unha adquisición, estamos nun momento importante, porque estamos aí no Xacobeo 2021. É moito mellor, moito máis importante que miremos o Xacobeo como prazo a 5 ou 6 anos e que digamos o que importa é que consolidemos que modelo de cidade queremos, que modelo de turismo queremos, que modelo de cultura queremos, que aproveitemos iso para, polo menos, que non continuemos deteriorándose. Eu non sei se vos pasa a vos, pero cada vez que pasas por aí diante da Llago, caes chalma aos pés. Iso é o que non quero, non? Para esta cidade. Eu quería dicir tres cousas tamén, procurarei ser breve. Primeiro, o da Cidade da Cultura sempre podemos convertilo nun sobrado ou nun desván para levar ali todas as cousas que non sirven para nada. Pareceme un pouco caro
e parece un pouco absurdo. Como creo que son disparate, creo que temos que pensar en outras solucións. Por certo, eu nunca falei de poñer un céntimo de diñeiro do Concello para facer un hipotético teleférico que en todo caso sería desde o Ensanche e non desde o Parque de Belvís. Segundo tema, Sala Llago. A Sala Llago é unha propiedade privada e está clasificada como local privado. Entendo que a nova Lei de Rehabilitación de Galicia, que entra en vigor o día 22, que ten moitos aspectos negativos e preocupantes, pero tamén ten un aspecto positivo de que permite actuar sobre aqueles inmuebles que se atopan en estado de abandono ou que non se atopan en un estado de conservación axeitado. Por certo, na Sala Llago debo lembrar que no seu día o Consorcio lle concedeu unha subvención para a súa rehabilitación, é dicir, que se rehabilitou con dinheiro do Consorcio. Tampouco pensaría en ela como teatro, pero desde logo sí podría pensar en ela para aplicar a Lei de Rehabilitación de Galicia. E logo convenios con a banca e tesorería da Seguridade Social. A Seguridade Social é propietaria... Bueno, perfecto, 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 Cuqui. Sempre faço o mismo, Cuqui. Ya va. Aí simplemente quería rematar. A Seguridade Social é propietaria de 3 magníficos inmóveis en Santiago. Un local fantástico como o Centro de Día no Ensanche, pechado. Outro, un edificio fantástico, pechado, en frente do Seminario Maior, con máis de 1000 metros cuadrados útiles. E a Casa da Parra, como se acaba de decir. E, por suposto, a banca é propietaria de múltiples inmuebles que non están abandonados, pero algúns deles están en un estado de desuso. Acabas de decir Carreira do Conde, pero en esta mesma rúa, máis arriba, en Salvador Parga, temos en toda a cidade histórica un montón de inmobles que creo que sería bastante razonable buscar un acordo con a banca para a posta en uso de esos inmobles. Cales son os que a banca vai encher de actividade coa súa fundación e cales son aqueles mesmos que a banca está facendo un esforzo para non deixar que se deterioren, pero que realmente a súa fundación, que hoxe ten moitos menos recursos que antes, tampouco está en condicións de sacar de pleno partido. E aí se poden implicar outras administracións públicas, o Consorcio, o Concello, etc. Non sería bo deixar todo isto esmorecer. Ya, Pepe, queres añadir algo? No, simplemente é fácil plantexar mercar edificios, máis se paga a administración pública e máis en tempo electoral, pero en todo caso eu teño claro que antes de facer calquera movimento desa natureza hai que optimizar o uso dos contedores culturales que temos actualmente en Santiago e a partir diso buscar recursos e optimizar algún máis, por que non? Dos últimas palabras. Tú tamén. Tres e cerramos, por favor. A ver, levo a residir nesta cidade 19 anos, non? Nestes 19 anos que levo aquí nunca tuve a oportunidade de poder asistir a unha sesión do Concello, por falta de alternativas de acceso, de accesibilidade, non? Na outra campaña nas municipais eu insistinlle moito que agora o alcalde neste tema da accesibilidade. Bueno, dixérame que sí, prometeume todo iso, prometeume, bueno, en fin, pedinlle non sei cantas veces que me recibira para darlle as miñas ideas e todo iso, ainda estou a esperar. Quero dicir que nada de nada. Entón, eu non me creo nada dos bonismos que presentan nos programas, porque ao final, xa se sabe, se presentan para non cumprilos. Quero dicer que hoxe en día tampouco podo asistir ao ambigú do teatro principal, que houve actos culturais ali cando foi do tema da poesía hai pouco, eu non puden asistir aí. Na igrexa da universidade tampouco podo ir a ningún acto cultural por non ter acceso. Unha vez fixeron, cando foi a exposición de Rodén, puden acceder.
milagrosamente mirei aí un acceso, pero logo iso non perdurou, sacouse, quero dicir, entón eres que por criterio patrimonial. A miña pregunta é, até que punto o criterio patrimonial pode vulnerar o meu direito á cultura? É dicir, o patrimonio determina que non pode haber accesos, non pode haber accesibilidade. Eu quero que se pronuncien sobre este punto. Vale. Sin querer entrar en debates con Uxío, porque non é o lugar, creo que si con alguén falei ao longo destes anos e tive ocasión de socializar pareceres máis alá dunha recepción ou non institucional, foi con Uxío nesta cidade, porque é omnipresente e é figura do hábitat da cidade e coincido con ele en múltiples actos culturais. Fai unha pregunta caída de hasta que punto a cuestión patrimonial a veces é unha barreira para as cuestións de accesibilidade, hasta que punto as actuacións que se podan facer en materia de accesibilidade sobre edificios protegidos ou edificios singulares son limitativos, e esa é unha pregunta que nos facemos todos e todas, e que creo que ese é o reto a ese nivel. E respecto a outra cuestión, Uxío, eu son máis de facer que de prometer. Eu a ti non che pude prometer nada porque me prohibín hai 4 anos prometer cousas porque sabía que a cousa estaba difícil. Outra cousa que te escoitara. Pero creo que a pregunta que fase é a caída e hai aí unha comisión vencellada de casco histórico que dá autorizaciones, que intenta preservar un capital que tamén é común e intentar mellorar na accesibilidade, pero é certo que aínda hai cousas por mellorar en materias de accesibilidade en moitos edificios, aínda que se vayan dando avances lentos máis na zona patrimonial, é verdade, é verdade. Dos últimas preguntas. Ya está, muy brevemente, por favor. Sí, muy brevemente. Bueno, romper una lanza, yo llevo mucho tiempo en Santiago, sucintamente, cosas que yo paseo mucho por Santiago. Santiago es una ciudad para ser paseada. Yo pongo 2 referencias. Recuerdo, incluso muchas veces salía a colación en el periódico por parte de un alcalde de Santiago, Gerardo Estevez, que lo ligo al término que él expuso muchas veces de compostelanear, que es una forma de pasear por Santiago. Yo he asistido muchas veces, especialmente los domingos, cómo llegan en autobuses cargados de turistas, por allí también hay peregrinos, entran en Santiago al lado de la Facultad de Medicina, tienen que pasar la barrera de todas las tartas de almendra que hay allí. A mí nunca me han ofrecido, debe ser por la forma de mirar, ya saben que debo ser de Santiago, ya no me paran. Simplemente 2 cosas y una comparación. No es que me gusten, yo no esquío, aunque es un deporte que invitaría a todos a que lo tratasen cuanto antes, porque se relaja mucho. Santiago tiene 2 cumbres, el Pedroso, desde allí se enfila la catedral, la ciudad de la cultura y el Pico Sacro. Pico Sacro ya nos queda un poco a desmano, pero desde luego se me viene a la cabeza, por el tema de las tartas, otra ciudad que es Guimarães, que se copia mucho de Portugal, una ciudad de diseño que tiene teleférico, un muy buen teleférico, tiene cumbres también. Entonces los turistas cuando llegan a Santiago, que parece que se dedican a pasear por terrazas y a tomar pinchos y todo eso, a lo mejor reflexionaban un poco andando por el patio de Madres, un poquito más abajo antes de Santa María del Sar, ir a la Ciudad de la Cultura, volver con ansias renovadas para qué es lo que voy a ver ahora, podía ser un buen entretenimiento. Y como apunte un poco, al lado del Mar Muerto, una ciudad bíblica, está el teleférico más antiguo del mundo. No recuerdo ahora el nombre porque está muy cerquita del Mar Muerto, en una ciudad bíblica, para ver un simple monasterio con 4 monjes excavado en la roca. Y se atrevieron a hacerlo. Y a gala tienen de que es el teleférico instalado en la ciudad más antigua del mundo. Y desde luego no sería baladí el pensar de compostelanear, subir. No hay nieve en Santiago, tenemos el Pedroso, aquello de Foster y la Ciudad de la Cultura, que evidentemente hai que revitalizarla. Vale. Eu, sen ter nada en contra dos teleféricos,
A mí o que me gustaría é que a xente esa que chegan autobuses a medicina non únicamente andase polas dúas rúas, senón que fose a ver o Sar, que fose a San Martiño Pinario, que fose a Salgalias, e ás veces que pasase tamén a Senra, que non ves ali unha barreira e que tamén ves que hai cousas non que facer, que se iso capital de compras e capital de cultura. Entón, non é por opoñerse ao teleférico porque sí, eu simplemente digo que desde logo, desde a perspectiva do BNG, non é unha prioridade. É moita máis prioridade conseguir que a xente pernocte máis tempo, que consuma cultura aquí, que teña cousas que facer e que descubra un patrimonio riquísimo que non acaba nas voltas a Rúa Nova, Rúa do Vilar. Ese é o problema. Non se admite réplica, por favor. Contestadle, sí, Agustín. Simplemente, moi brevemente, probablemente dende a miña de formación técnica de diseñeiro de Camiños, Canles e Portos, unha asignatura que tiñamos era transporte por cable, por lo tanto o teleférico. Eu a verdade que non teño ninguna dúbida que un reto desta cidade é mellorar a conexión, facer unha conexión fácil, áxil e rápida coa cidade da cultura, pero non teño claro que a solución sexa un teleférico e moito menos decidir dende unha decisión absolutamente lexítima, pero exclusivamente política, o trazado, o punto de chegada e o punto de saída. É un tema, creo, suficientemente serio como para que surda dunha reflexión a caída da cidade, da sociedade e, por suposto, dos encaixes técnicos para facer a mellor conexión, a máis rendible e a que permita precisamente evitar que eses visitantes marchen sin coñecer unha xoia da arquitectura do século XXI como, sin dúbida, é e será sempre a cidade da cultura. Eu, menos tempo, 20 segundos. Eu creo que vivo nunha cidade onde hai uns meses inaugurou a conectividade da P9 ca cidade da cultura. A P9 que xoga a ser tamén cinturón da cidade e que permite estar na cidade da cultura dende a P9 en un minuto. Non vexo en estes momentos un problema de accesibilidade máis aló do que había hai uns anos e que permite acceder á cidade da cultura e os barrios de Fontiñas e Sar directamente dende a P9 cando antes non se podía. Moi brevemente. Sí, pois eu quería decir dúas cousas. Primeiro, Guimarães é patrimonio da humanidade. De teleférico, igual que Quito é patrimonio da humanidade e tamén o ten, e moitas outras cidades que son patrimonio da humanidade. Por tanto, non hai ninguna amenaza por aí. Segundo, o teleférico nos seus días se estudiaron 3 rutas, 3 salidas alternativas e houve un proxecto técnico que pagou o consorcio e que ten o consorcio, o cal non quita para que non se estudien outras alternativas, outras rutas, outras posibilidades. O que é certo é que temos que conectar a cidade da cultura coa cidade de Santiago e non coa P9, que é a conexión co resto de Galicia, e que temos que poñela en valor, porque senón temos 400 millóns de euros aí enterrados e utilizándoos como se fora un desván. Todo que non sabemos onde entra, vai ali.